Moi boas. Un amigo faime unha pregunta, un gaiteiro, teña unha pregunta case existencial e case vou aproveitar para dar a miña opinión na miña casa. E así vale para todos, porque me imagino que esta pregunta non será só de un gaiteiro, terán máis gaiteiros, serán dúbidas que non será un único fulano que ten unha dúda, habrá máis xente. Entón, intentaré dar a miña opinión. Pode discrepar con opinións alleas, pero eu dou a miña. O caso é que este amigo leva un tempo tocando en pechado, co meu punteiro electrónico, ele toca en aberto. Entón, invertiu uns cartiños nun punteiro de pechado. E, polo visto, as notas altas dalle as baixas. Entón, claro, o home non lle afina o punteiro. Entón, claro, dentro da pregunta me dice si é millor tocar en aberto ou pechado. A ver, non é nin millor nin peor. Eu non acepto que un tío que toca en pechado me diga que ten máis coñecementos que a min simplemente por tocar en pechado. Ten coñecementos máis que a min en pechado, porque toca pechado. Ahora, que sea máis millor ou que sea únicamente o xeito galego tocar en pechado, pues, teño que discrepar. Non é certo, non todos os gaiteiros tocaron en pechado. Había zonas, había circunstancias, depende de quen aprenderas, pero non todos os gaiteiros tocaban en pechado, para nada. Entón, que é millor? Nin millor nin peor. Se tocas ben, sona ben e disfrutas tocando en aberto, é millor tocar en aberto. Se en troques disfrutas tocando en pechado, pues é millor para ti tocar en pechado. Se tocar das dúas maneiras nos vai a enriquecer, é dicir, cando aprendemos algo de varias maneiras, nunca resta, sempre vai a enriquecer. Calquer cousa, me dá igual que sea gaito, piano, sempre vai a enriquecer. Cando miramos un grupo que dicimos, ai, que golpo máis malo, observo ben que sempre haberá algo que ti non faz. Sempre vamos a aprender, sempre vou. Eu non podo dicir, non, se tocas aberto non toques en pechado, se tocas en pechado non toques en aberto. E vou, eu teño un semipechado, non utilizo pechado completo, non o domino, tampouco teño gaita en pechado. Entón non é algo que practique e tampouco me rompa a cabeza, se me va la vida en saber tocar pechado, vale. Con respecto ao punteiro das notas altas ou baixas, a ver, que un punteiro este desequilibrado pode deberse a moitas cousas. O desequilibrio propio do punteiro, é dicir, mal construído ou construído na idea que o constructor teña, ou, que suele pasar moitas veces, mal empalletado. A ver, o empalletado é importantísimo e eu teño que decir que non todos os gaiteiros sabemos empalletar. Isto hai que comelo con patatas. Eu toco a gaita. Vale, tocamos a gaita miles de persoas, gracias a Deus, miles de persoas están tocando a gaita en Galicia. Digo gracias a Deus como algo cultural, gracias aos mestres que se pararon a facer escolas. Pois senón, habería quintetos espallados por toda Galicia, pero non hai quintetos, hai bandas de gaitas, hai escolas, hai... É dicir, a gaita é accesible hoxe a quen sea. Entón, como é accesible a quen sea, pois hai moita xente practicando iso. Ahora, todos os que practican saben empalletar, lo dudo mucho. No, diría radicalmente no. Todos esos desequilibrios de punteiro, se me alta, están empalletados, se a palleta está moi aberta, se a palleta está moi pechada, se está ben despuntada, se está ben rascada. Todo. A gaita non é meterlle unha palleta e ponse a tocar. Non, non é así. A palleta hai que traballar. Isto de meter unha palleta e ya está, non. Hai que traballar, hai que pechar, hai que cerrar, hai que abrir, hai que despuntar, hai que meter un fixo. Quédame unha nota alta, teño que meter un fixo, unha nota non a vou arreglar, métolle un fixo, está todo ben, e falla unha nota, pois métolle un fixo, non pasa nada, non hai problema. Si
con todas as palletas, temos unha nota que sempre está baixa, fago que faga, peche, abra, esa nota sempre está baixa. Joder, pois o mellor, cunha lixiña no buraco, safamos. Non vos estou dicindo que vos poñades a facer lijas nos buracos. É dicir, se non sabemos empalletar, como vamos a facer unha lija nun buraco? Me explico, non? Pero pormos en mans de alguén que sepa, dun constructor, dun bo gaiteiro, para que mire o punteiro e vos poda decir que problema ten ese punteiro, se ten algún. Vale? Do resto, o que viña dicindo, vou facer unha última pregunta para aqueles que me falan de aberto e pechado. Un gaiteiro que toca pechado pode tocar a muñeira de Lugo cun gaiteiro que toca aberto, sí ou non? O normal é que sería así. Se non, non estamos ganando nada, estamos acotando, estamos facendo guetos, o gueto dos gaiteiros pechados e o gueto dos gaiteiros abertos. A ver, é absurdo. Un gaiteiro que toca pechado ten que tocar sin problema ningún cun gaiteiro que toca aberto. O único que teñen que facer é afinar. Nada máis. E a afinación dá o mismo problema con dous gaiteiros en pechado ou con dous gaiteiros en abertos. Por lo tanto, se a resposta a esta pregunta é que sí poden tocar xuntos, non está problema. Se tocas por arriba, toca por arriba. E se toca por abaixo, toca por abaixo. A gaita é un instrumento musical. É un instrumento musical, está feito para disfrutar e para facer disfrutar. Se coa túa gaita eres capaz de disfrutar e de facer disfrutar, telo todo. O resto está onde queiras chegar e a práctica. Espero ter respondido a algunha duda. Sempre falo un pouquiño de máis, pero bueno, en vez de respostar a unha, resposto a dúas ou tres. O mellor, xero máis dudas. É dicir, a raíz do que dixa Chía, pois hai moitas máis dudas. Pois bueno, máis preguntas para respostar. Non hai máis. Espero que valer de algo. Ben ya.